Ola de novo, que tal están? Estamos de volta en tempo de Preguntoiro, porque hoxe recuperamos a normalidade neste espazo de entrevistas despois do Brán. Facémolo retomando as nosas habituais conversas cos grupos políticos composteláns. Empezamos como facemos habitualmente co BNG e hoxe recibimos a concelleira Elvira Cienfuegos. Boa noite, benvida. Grazas, boa noite. Benvida nesta primeira conversa do novo curso político. Non sei que agarda vostede, que agarda o BNG deste curso que estamos empezando. Pois agardamos un cambio importante que entendemos que é o que se necesita neste momento. O BNG está traballando para o inmediato, que é a celebración do Día da Patria, que quedou aprazada do día 25 como consecuencia da conmoción derivada da traxedia de Angrois, e para o BNG é unha data moi importante, unha data para a reflexión, para a reivindicación, para a afirmación da identidade colectiva, e tamén un día de festa. Nos chamamos a toda a cidadanía porque entendemos que é un momento no que todos estamos chamados a parar esta desfeita tanto dos sectores productivos como dos servizos públicos como dos dereitos colectivos. Ás 12 sairase da Alameda, como sempre. Por outra parte, xa tamén estamos con outra preocupación engadida, esta de carácter máis internacional, como é o caso da posible agresión a Siria. Polo tanto, pois tamén chamando a cidadanía a poñer de manifesto que non queremos unha nova confrontación armada, sino que queremos que haxa diálogo, que se resolva pola vía pacífica o conflito, polo tanto, preservando os dereitos humanos e tamén a soberanía de Siria. Iso no que fai aos aspectos de carácter máis xeral. E despois, a nivel institucional, a nivel municipal, estamos con toda a vontade, con todo o ánimo para seguir traballando no control e fiscalización do goberno e en trasladar, en facer chegar propostas que entendemos de interese para a cidadanía a nivel xeral e tamén de cousas do cotidián, que é algún do que viñamos facendo ata o momento. Bueno, como viñamos facendo ata o momento, nestes primeiros días do novo curso político volvemos a falar do aeroporto de Santiago, dos aeroportos da Coruña e de Vigo, cunha novidade que se informe de AENA. Non sei como valora vostede ese documento que se presentaba hai uns días aquí no aeroporto de Lavacolla. Nos queremos coñecer ese documento e molo pedir a través do Parlamento, queremos coñecelo polo miúdo. En calquera caso, entendemos que o que se está a facer agora é unha materia pendente a xuzgar polo que o BNG ven demandando desde hai moito. Sempre pedimos coordinación, evidentemente tamén pedimos o traspaso de competencias, pero cando menos coordinación baseada na complementariedade e na especialización. Polo tanto, nesa liña parecenos fundamental avanzar para logo promocionar os distintos aeroportos naquelas potencialidades que lle son propias. Polo tanto, unha coordinación parecenos de entrada positivo desde Fomento, desde AENA, desde a Xunta de Galicia. E logo hai moitas máis materias pendentes para conseguir que realmente teñan a capacidade e a funcionalidade que deles espera. E unha delas é unha boa coordinación entre os distintos aeroportos galegos por terra e con todas as cidades galegas. Parecenos que iso é unha cuestión fundamental. E despois garantir esas conexións internacionais das que se fala con moita frecuencia, pero que non se garantiza realmente a súa efectividade. Ou a campaña de inverno tería que terse resolto xa no mes de agosto, o próximo ano están sin resolver que vai pasar, por exemplo, despois do anuncio de Ryanair de suspender os voos a Lavacolla. Polo tanto, queda moita materia pendente, pero creo que temos que afianzar a nosa situación para evitar que outros aeroportos se leven ao tránsito de viaxeiros ou de mercancías ou pola vía aeroportuaria, e creo que neso é no que vimos perdendo postos desde hai moito. Polo tanto, compre poñerse as pilas, e xa digo, estamos á espera de coñecer e poder avaliar polo miúdo ese documento. Un documento que parece que polo de agora só satisfai ao alcalde de Santiago, tanto o alcalde da Coruña como o de Vigo, en diferentes niveis, digamos, non? Pero amosaban algunhas discrepancias con este texto. O alcalde de Santiago, pola contra, considera que beneficia a Compostela na medida de que recoñece, pois iso, que Lavacolla é o aeroporto internacional de Galicia. Falase sobre o papel de 20 voos internacionais dende Compostela,
non sería mala noticia, non? Falta ver como se concreta iso. Efectivamente, falta ver como se concreta, falta ver de onde desde onde veñen eses voos, efectivamente un documento de base, polo que temos entendido, sobre o que se poden facer matizacións, pero en calquera caso, a parte positiva, eu entendo que é pois, que se entenda que é necesaria unha coordinación, que é necesaria, que é necesario falar, que é necesario consensuar, que é necesario ter unha política aeroportuaria seria que permita que Galiza teña o atractivo que se merece, e Santiago veuse demostrando que para os voos internacionais pois é a porta de entrada de Galiza, veu sendo a porta de entrada de Galiza, por tanto non sorprende que neste momento pois se apoie esa línea sin detrimento de que outros aeroportos teñan tamén conexións internacionais ou que nós teñamos, ou que o aeroporto de Lavacolla teña tamén voos de carácter peninsular, e todo iso, pois, resultado de análisis, de estudios, sobre todo, pois, de ver as perspectivas e cal foi o pasado e cales son os atractivos de cada unha das situacións. Dicía que Ángel Currás é o máis contento con este informe de AENA, no extremo contrario está o alcalde de Vigo, que novamente deixou patentes non as súas discrepancias con AENA, co Ministerio do Fomento, cos outros alcaldes das cidades aeroportuarias. Insiste en que dende a Xunta se está a fomentar pois iso, a case desaparición do aeroporto vigués. Vostedes ven que existe esta política realmente dende o goberno galego? Insisto que aínda non coñecemos polo miúdo ese documento e en calquera caso pois parece que estamos afeitos a que o alcalde de Vigo saia con aseveracións deste cariz, polo tanto a importancia que se lle pode dar sempre é relativa, porque, insisto, faino con demasiada frecuencia. En calquera caso, pois haberá que analizar o documento e do mesmo xeito que uns e outros están dispostos a ver perspectivas e a puntualizar aspectos ou a complementar, ou pois haberá que facer o mesmo co caso de Vigo, que non só ten aeroporto, tamén ten porto, polo tanto, pois haberá que ter en conta todas aquelas características e, desde logo, de Santiago, pola súa posición xeográfica, polas súas características técnicas, pois ten certas ventaxas a ese respecto. Bueno, xa deixando a marxe pois estas liortas máis ou menos localistas, non, en torno aos aeroportos. O que é certo é que o documento de AENA fíxase o obxectivo de conseguir 6,2 millóns de usuarios anuais no conxunto das 3 terminais galegas e máis do dobre do que tivemos o ano pasado, por exemplo. O aeroporto de Lavacolla foi construído pensando tamén en poder albergar a 6 millóns de usuarios. Parece que hai algo que non cadra, non? Cando a aspiración é ter 6 millóns entre os tres, temos esa infraestructura aí con capacidade para 6 millóns. Realmente o que se está a ver é que neste ano o número de viaxeiros foi escaso a respecto desa cifra de 6 millóns, porque rondase os 2, polo tanto, aínda queda moito para chegar a cumplir esa cifra final. A cara a eso haberá que camiñar, porque para iso se construíu esa infraestructura, pero os tempos non son exactamente os mesmos que cando se diseñou e as expectativas non son as mesmas, polo tanto, haberá que analizar cales son os obxectivos realistas neste momento para poder avanzar na captación de viaxeiros de calquera punto do Estado que veñan aquí coa intención de visitar, de coñecer, de estar e, polo tanto, que supoñan un ingreso engadido ao noso Produto Interior Bruto, do que xa representa unha parte importante, o turismo. Bueno, deixamos o aeroporto, falamos agora do ferrocarril, porque a raíz do accidente ferroviario de Angrois, pois tamén é un asunto que estivo sobre a mesa nos últimos días do curso político pasado, segue estando, pois no comezo deste curso político, segues a falar moito da seguridade, segues a falar de, bueno, pois se realmente a entrada do tren de velocidade alta, non, en Galicia, pois cumpre todos os requisitos nesta materia. O alcalde di que está convencido de que cando o AVE real chegue a Galicia farao cos mesmas medidas de seguridade que ten, por exemplo, en Sevilla. O certo é que nos estiveron dicindo ave, cando realmente tuvemos que ter un accidente destas dimensións para enterármonos, para que recoñecesen que non era un ave, sino un tren de velocidade alta. Pero, ademais, con unhas medidas de seguridade que se amosaron insuficientes, polo tanto, revisalo e evitar
que algo así no futuro poida ocurrir parecenos unha cuestión fundamental, non só aquí, sino tamén no resto, pero en calquera caso o que nos preocupa é que estivéramos convencidos de que tiñamos un tren que reunía todas as medidas de seguridade e era claramente deficiente cando dependía prácticamente na súa totalidade dunha persoa, cando hai medidas técnicas que poden evitar esa situación de dependencia exclusiva dunha persoa. Por lo tanto, desde o BNG, desde logo, estamos porque se analice en profundidade, se poñan os medios necesarios para que situacións como estas, nin siquiera de outras dimensións máis pequenas, se poidan volver a producir. E para iso non hai que regatear esforzos, non hai que regatear investimentos, porque está en xogo a vida de moitas persoas, como agora se viu. Non é mellor agardar a coñecer o que din as investigacións en marcha sobre o acontecido? Nos entendemos que debía de haber aínda máis investigacións, por eso se propoñía tamén no Parlamento que se analizase o tema desde distintas perspectivas e con distintas aportacións, pero en calquera caso pois todas elas terán que chegar a conclusións que sexan definitivas e que dean unha garantía real e non como a que tivemos ata ahora, que a vista está de que era imaginaria, que realmente non había esa seguridade que se espera dun tren que vai a unhas determinadas velocidades e que logo ten que reducilas nun período moi curto de tempo a uns límites moi baixos. Queixábase vostede de que non se vai a poñer en marcha esa comisión de investigación no Parlamento galego. Partido Popular e Partido Socialista lembran que hai dúas investigacións en marcha, a investigación xudicial e a investigación do Ministerio de Fomento. Que aportaría esa comisión de investigación a maiores sobre esas outras que están en marcha? Pois, desde logo, hai unha proximidade e hai unha importancia do Parlamento, dos representantes galegos, que creo que non se debería de obviar neste contexto e, polo tanto, podíase analizar desde outra perspectiva, complementar esa investigación que se está a facer nos outros ámbitos. O resultado de todo iso seguro que era máis enriquecedor aínda do que pode ser que haxa dúas. O feito de que este no Parlamento poñería de manifesto que teñen algo que dicir, que o Parlamento ten un sentido, que o Parlamento tamén está pendente das cousas que nos afectan aos galegos e galegas. E como explica vostede a negativa de socialistas e populares a posta en marcha desta comisión? Bueno, pareceme que é evidente que calquera dos dous, ou antes ou agora, tivo implicacións nesa vía, porque non se puxo no seu momento os sistemas de seguridade ou porque agora non se recoñeceu que estaban sen poñer e se incorporaron. Por lo tanto, supoño que dentro nesa perspectiva, pois, canto menos se fale do tema, supoño que para quen ten responsabilidades é mellor. Dice dentro do Ministerio de Fomento que algunha medida si se adoptou xa, non? Para mellorar a seguridade nesa entrada, na curva da Argandeira, máis en concreto. Pero hai que adoptar aquelas medidas necesarias tamén con perspectivas de futuro. Por lo tanto, é posible que xa teñan posto parches, é posible que, ademais, nun tempo razonable, pois a calquera das persoas que vayan conducindo o tren pois vai a ter unha atención especial, pero logo as cousas se esquecen, as persoas son limitadas e, polo tanto, hai que tratar de incorporar todas as que sexan necesarias, incluído ese RTMS, si é que así se entende que ten que ser. O raro é que antes non houbese tanta escaseza de medidas nun punto tan delicado como era ese. Bueno, as medidas que si se puxeron en marcha por fin, aínda que tivo que ser despois desta traxedia de Angrois, foi as que solicitaban os veciños desta parroquia compostelá en relación ao seu campo da festa, en relación a esa área recreativa, a medidas de seguridade tamén no contorno da vía. Aí parece que se actuou por fin. A ministra de Fomento visitou varias veces a zona, reuniuse cos veciños aquí no Pazo de Raxoia, parece que aí as cousas sí que están un pouco máis encamiñadas. Non parece que teña moita relación, diría eu, que se faga un campo de xogo, un espazo de ocio xusto no sitio onde se produciu o accidente despois de terse producido. Normal teria sido que o Adif tivera cedido eses terreos no seu momento e agora tratar de compensar ou de desviar a atención de un incidente tan grave como o que se produciu con estas cuestións que, como se diría vulgarmente, o chocolate do loro, e que ademais non ten unha relación directa co tema, máis alá de o apoio
orgullo, do recoñecemento, do labor que se fixo por parte da veciñanza de Angrois nos momentos iniciais, pois a verdade é que non parece que sexa o que se espera despois dunha incidencia de tales dimensións, sino outro tipo de reflexión, outro tipo de conclusión a respecto do que hai que facer nesa vía. O demais son engadidos, están ben, pero non están directamente relacionados coa traxedia que ali se produciu. Bueno, de seguro que de Angrois imos ter que falar moito tamén nas próximas semanas, e hai outro asunto, noutro nivel obviamente, que tamén seguro que vai marcar estes primeiros meses do novo curso, que é a reforma do Plan Especial do Casco Histórico. Xa se anunciou dende o primeiro momento dende o Partido Popular que era un dos obxectivos para esta legislatura. Vanse dando pasos, aínda que parece que os trámites ian arrancar definitivamente en agosto. Están un pouco atrasados, pero a intención do goberno local é poñer en marcha esa reformulación a que a priori creo que o BNG tampouco está moi acordo, non, cos postulados que se veñen defendendo dende o goberno. Efectivamente, pero sobre todo tamén se poñer de manifesto como se está a falar de cousas dando por feitos que son inmediatas e que logo se retrasan indefinidamente no tempo, ou polo menos se retrasan moito no tempo, ás veces con consecuencias importantes. Neste momento estamos a ver como as escolas infantís de Conxo de Fontiñas teñen prorrogado o seu contrato, como tamén houve que facelo na escola de Salgueiriños, como os parques, o de Salgueiriños en concreto, que rematou a licitación no mes de xaneiro, sigue neste momento sin mantemento, e os comedores escolares que deberían iniciar co curso escolar, é dicir, o día 11, pois está o procedemento sin rematar. O caso do plan especial, do que se fala moito, pero tampouco se está intentando consensuar cos distintos grupos políticos, pois foi unha bella promesa da que se ven falando hai tempo, pero que aínda non está concretada. Cando o estea poderemos pronunciarnos con máis precisión, pero en calquera caso, calquera intervención na cidade histórica nos parecenos que é delicada, porque realmente é a xoia de Santiago, é o punto de atracción, é o que pon a Santiago no mundo, por lo tanto, calquera intervención nese tipo ten que ser previamente reflexionada, consensuada e argumentada para que realmente non incida negativamente e se perda esas capacidades que ten neste momento Santiago. Fala de vostede de consensuar posturas entre os distintos grupos con representación en Raxoi, pero parece que a priori as posicións son tan antagónicas que sería difícil, non, acabar un acordo. De aí supoño que tamén que o goberno local defende pois ese comité de expertos que se vai pronunciar. Dicía o alcalde que non quere que a política se meta neste asunto. Os expertos tamén teñen perspectivas políticas e tamén teñen en conta a cidadanía a súa maneira. Por lo tanto, falar de expertos para contrapoñelos aos aspectos políticos non é unha razón. Os técnicos teñen opinións e os técnicos responden a outros intereses. E en calquera caso, efectivamente, non me sorprende que o Grupo Popular diga iso, porque estivo traballando desa maneira durante todo este tempo que leva de mandato, de costas ás propostas que lles facemos os grupos. O BNG, por exemplo, tiña advertido no mes de maio que había que iniciar o procedemento de contratación dos comedores escolares para non chegarmos tarde, como xa ocorrera o ano anterior. Non se prestou atención e agora o curso empezará e os comedores non poderán empezar simultaneamente. Pero que se está a facer iso con todas as outras cousas que teñen que ver coa participación. Os consellos de participación veciñal non están funcionando, o debate do Estado do municipio non se plantexa, cando se aproba o orzamento municipal deixase subvención a determinadas entidades sin máis razóns que as opinións do propio partido de goberno, ou non se ten en conta para nada as opinións discrepantes coas ideas que teñen. Por lo tanto, partir desa convicción e non buscar o consenso me parece que sexa a maneira, entre mentras, dificultando as manifestacións. Non é normal que, por exemplo, os dos preferentes non poidan enganchar a súa megafonía a
a rede municipal, por poñer outros exemplos, é dicir, estáse traballando de costas á cidadanía e só en función dunhos intereses moi concretos, e iso parecenos que non é positivo para o conxunto da veciñanza de Santiago. Bueno, con esas críticas sobre a mesa, parece que o curso político que arranca non vai ser tampouco propicio ao consenso, non, entre goberno e oposición aquí en Compostela. O consenso hai que buscalo e hai que, polo tanto, establecer fórmulas, favorecer encontros, e quen ten que liderar eses encontros ten que ser o goberno. Estamos á espera de que así o faga. Hasta ahora non o ten feito, o cal tampouco sorprende moito, porque tamén estáse a ver como desde o propio equipo de goberno tampouco hai sinerxías, senón que falta a colaboración e hai máis ben contraposición de intereses. Polo tanto, efectivamente esperamos que haxa un cambio neses enfoques, porque entendemos que pode beneficiar a todos e a todas, a veciñanza de Santiago, pero parece que non hai indicios de que así vai a ser. Bueno, pois mañá recibiremos neste espazo a voceira do Goberno, María Pardo, e preguntaremoslles pola súa vontade de colaboración ca oposición. Hoxe rematas a noso tempo, Elvira. Moitísimas grazas por acompañarnos neste primeiro día de preguntoiro de volta á realidade, non? De volta das vacacións de verán. Moitas grazas a vos. Pois ata aquí chegou este espazo de entrevistas. Poden seguir vostedes informados a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos volvemos mañá con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Como sempre, moitas grazas por estaren aí.